Ola, chámome Uxía e teño 7 anos. Eu quero enseñar este conto porque é moi bonito e se o queredes levar está na biblioteca. O título é Kika, Superbruja y Dani. Kika embruja los deberes. Este trata sobre que Kika quería encontrar un libro encima da cama e non sabía o que hacía e como chegara e como quería